Aquí, como podedes ver, estamos no que fai anos foi a fábrica de fariña Adasa. Esta fábrica non nos deixou vivir por décadas e décadas de vida desde a miña infancia, que me lembro dela. Aquí, compañeiros, non se podía ir bañar un á praia, porque había unhas capas de líquidos totalmente tóxicos, chamábamoslle morca a esto. Entonces, era totalmente imposible bañarse en estas aguas por a contaminación tan bestial que ejercía sobre os que aquí habitábamos. Entonces, era tanta a contaminación e tan degradante que as persoas que aquí vivíamos non podíamos tender a roupa afora, as mulleres, porque se atendían a roupa, se enchía de un cheiro a roupa insoportable e debían de volver a lavar outra vez. A xente quería abrir a casa, é lógico, para ventilar a súa casa, pero non, os da Ribeiriña non podíamos abrir as nosas ventanas das nosas casas porque Adasa, co cheiro tan grande que despedía esta industria, era totalmente imposible. Era unha contaminación tanto do aire para as personas e incluso para os viñedos e para os frutos, para os árboles frutales, que se plagaban de formigas, e as personas que estaban esperando coller unha colleita de viño honrada por o seu esfuerzo durante o transcurso do ano, encontrábanse que era toda unha peste chea totalmente de formigas. Entonces, a contaminación, sabe Dios a magnitud deste feto, a cantas personas lle apocou a vida. Así estuvemos anos e anos e anos da nosa vida. Fun porta por porta pedindo firmas para facermos algo, determinar algo. Entonces unha gran persona que era un componente da asociación O Mismo No Máis, que os levo na alma a todos, este home chamábase José, ao verme pedir por as portas firmas e documentos de identidade, díxome: "Mira, Luís, aquí hai unha asociación xa feita, pero resulta ser que hai un problema". Entonces eu preguntei: "José, e logo, cal é o problema?" "Xe que nadie quer ser presidente desta asociación". Dixen eu: "Por eso non hai problema ningún, José. O presidente desta asociación son eu. Póñome eu mismo". Entonces, así foi. E así foi como empezamos unha loita, pois como digo, as accións que se tomaron foi eso, parar o tránsito dos camións que viñan cargados ou viñan vacíos por esta carretera. A loita esta levounos 2 anos de moitos sacrificios aos que éramos membros da asociación, de vir aquí, chovera, ventara, fixera o tempo que fixera, pero nós parábamos o camiño para que este miserable terminara a fábrica de unha vez por todas. Eu son José Luís Olveira Gago.